Durante 3 días, venres, sábado e domingo, as rúas do casco antigo de Porto do Son convertéronse nun antigo poboado castrexo e fixérono cun gran éxito de participación. Miles de persoas achegáronse ata a localidade para desfrutar das moitas actividades programadas no marco desta feira, que co paso dos anos está a adquirir un maior protagonismo. Isto xa empezou fai unha chea de anos, esta, se non me equivoco, debe de ser a 16ª edición ou algo así. A verdade que despois de 2 anos de Covid e non poder ter a Feira Celta, si temos moitas ganas dela. Este ano, con respecto ao ano 19, hai sobre uns 40 puestos a maiores, o que estamos moi contentos por iso, e a verdade, onte para ser viernes había moitísima máis xente que outros anos, aínda que o día fuerte realmente suele ser o sábado pola noite e o domingo pola tarde. Este ano quedamos moi contentos ca cantidad de xente que hubo onte. Porto do Son es una feria que la gente le gusta, se viste y disfruta de la fiesta. A ver, yo soy tarotista, he hecho las cartas, he hecho las runas y aparte te mido la energía con el péndulo de cómo eres tú, cómo te encuentras, qué necesitas y te testo. Esto es garapinada de anacardo. ¿Qué lleva? Lleva azúcar y al final le echamos miel. Azúcar e agua. É moi divertido, ademais, porque antes non se celebraba pola Covid. Claro. E agora que volve a revivir todo, disfrútese moito. Pues yo vengo de Pamplona. ¿Y vienes a propósito de esta festa? Bueno, llevo 3 semanas con ella aquí porque ella es de aquí y entonces aquí he venido a disfrutar. Vale, ¿qué tal estás esperando? ¿Ven? ¿Eh? ¿Qué tal Sí, estás? muy bien, genial, muy bonito todo. Ayer estuvimos por la noche, sí. Ademais dos postos instalados no Mercado Celta, na Praza de España e nas rúas próximas, houbo tamén diversos talleres, actividades de animación e tamén exhibicións. Algúns dos máis atractivos tiñan lugar pola noite, da man do grupo Troula Animación, que fixo novamente as delicias de todos os asistentes.